A Fundación Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago e o Concello de Ribeira van colaborar no estudo da biopsia líquida. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, asinou esta mañá un convenio coa xerente de Xestión Integrada de Santiago, Eloína Núñez. O director do Grupo de Oncoloxía Médica Translacional, Rafael López, e o responsable da Unidade de Biopsia Líquida do Grupo, Laura Muinelo. Tamén estivo presente o xerente executivo do Hospital do Barbanza, Salvador Mariño Ajeitos. A presidenta da Fundación Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago, Eloína Núñez, e o alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, reuníronse hoxe na Casa Consistorial para asinar un convenio de colaboración a favor do estudo da biopsia líquida, unha nova e revolucionaria técnica de loita contra o cancro de gran utilidade en clínica nun breve período de tempo. A través do acordo, o Concello doa 3.000 euros ao Grupo de Oncoloxía Médica Translacional, Oncomed, para adquisición de material fungible necesario para o proxecto de investigación que permitirá ter un panel de probas para detectar mutacións importantes. Que para o Concello de Ribeira é unha satisfacción o poder colaborar co equipo de investigación e sobre todo, pois, aportar ese pequeno gran tarea que creo que é necesario. A iniciativa que tomaron co micromecenazgo, pois creo que era novedosa, cando menos en Galicia, e bueno, creo que dou a conocer a problemática, pero dou a conocer tamén a cantidad de persoas que están traballando na investigación para intentar mitigar o que é ese gran problema que hoxe en día é o cancro, non? Ademais, temos desgraciadamente unha zona que ten alta incidencia. Eu creo que a nosa obligación é intentar apoiar na medida do posible todo o que se faga, non? Eu creo que a sociedade española, en canto que é o seu apoio á sanidade, creo que é digna de louvanza. A presidenta de FIDIS, Eloína Núñez, lembrou que hai case 2 anos Oncomed poñía en marcha unha exitosa campaña de micromecenazgo cuso obxectivo era recadar financiamento para levar a cabo o proxecto de investigación. Durante a campaña de comunicación que durou 3 meses en a que destacou a especial implicación da plataforma ribeirense a favor do estudo desta nova técnica, recadáronse 612.749 euros procedentes de máis de 11.000 doazóns de empresas e particulares. Actividades posteriores como a doazón do despacho de billetes do Festival da Luz o pasado ano, doazóns particulares e o convenio asinado co Concello de Ribeira fixeron aumentar esta cifra, ata 765.365 euros recadados na actualidade. Duda agradecer al Concello esta muestra de mecenazgo hacia algo tan importante, como ya han dicho ellos, que es el tratamiento del cáncer, y sin duda pues al grupo del doctor Rafael López, jefe de servicio de oncología de toda el área sanitaria, y a la doctora Laura Muinelo, que es la responsable de este grupo, pues por esa implicación que han tenido a la hora de captar fondos que sin duda pues se van a invertir en beneficio de la población. Y destacar sin duda pues que el área de Santiago Barbanza es un área que tiene un instituto de investigación sanitaria de los mejores de España, de los que el año pasado fuimos el segundo en captar más fondos para hacer investigación, en el que trabajan 1.300 investigadores. Y actualmente, gracias a estos fondos, adquiríronse xa 2 equipos altamente sensibles a hora de detectar células tumorais circulantes e DNA tumoral circulante, e contratáronse 3 investigadores, segundo sinalou o doutor Rafael López, director de Oncomed. Ademais, recrutáronse xa preto de 150 pacientes con cancro de pulmón, colon, cabeza e pescozo, páncreas e melanoma, entre outros, e acadáronse 50 mostras de individuos sans que serven de control nos estudos. Para o doutor López, o futuro da oncoloxía radica na personalización dos tratamentos na medicina de precisión. A verdade é que o Concello de Ribeira, cando fixemos a campaña de micromecenazgo, volcouse coa campaña. Foi o sitio onde máis cheo estuvo o salón de actos. Houve moitas iniciativas da xente do pueblo pa colaborar na campaña. Isto o que demostra é que empezamos a ser xa unha sociedade avanzada, que queremos retornar á sociedade civil
todo o que nos dá de outra forma, e a vez pensamos que a investigación é a clave do futuro. E iso, iso non só na sanidade, sino tamén na cultura, e probablemente nas actividades económicas, na pesca, iso xa é un terreno onde eu non sei, pero que seguro que tamén é así. A investigación seguro é a clave do futuro. É unha sociedade que queira avanzar máis rápido, ten que ter máis investigación. A biopsia líquida permite obter información sobre tumores sen dor, ao instante e sen efectos secundarios, e coñecer como evoluciona un cancro en tempo real. Maior comodidade para o paciente, máis información útil para o clínico.